datan de mediados do século XIX e foron feitas na Real Fábrica de Sargadelos. Estas dúas baixelas son pezas de coleccionista que atopamos na Feira de Artesanía e Antigüidades da Ponte Nova. E agora xa non se ven así completas, moi pocas. Eu teño algún plato ou eso, pero máis de agora. Estamos falando dunhas pezas de 160, 170 anos de antigüidade, pezas que se utilizaban e precisamente polo material que estaban feitos, pues, pezas que rompían a maioría delas. Entón, encontrar vajillas completas desta cantidad que temos aquí, de 106 piezas, 85 piezas, pues, bueno, digamos que non é o usual. Este coche de exposición dos anos 20 foi outro dos atractivos da 10ª edición da feira. O seu propietario leva 4 anos vindo a Ponte Nova. Pues, trouxen este coche que é unha peza, se non é única, casi única, porque fabricáronse moi poucos modelos e poucos quedarán en circulación. Foi un prototipo de carreiras da lá polos anos 1923, 1926 veu para España e despois foi para uso particular. Milleiros de persoas visitaron a carpa sita baixo os fornos do Boulloso durante os 4 días que durou este ano o certame. Creo que é un dos eventos máis importantes que facemos no concello desde que empezamos a gobernar, non? É dicir, apostamos por isto e é verdade que é un dos eventos que ao largo do ano atraen máis xente a Ponte Nova, mellor que xunto que a Festa da Troita ou a Ponte Nova. Seguiremos apostando por isto e por todo que sea dinamizar un pouco a economía. 60 anticuarios e artesáns acudiron á cita que cumpriu unha década cun novo éxito de participación e ventas. Últimamente pues parece que sea un referente ya a nivel nacional, porque es una feria que ha despegado y creo que en Galicia creo que sea hoy por hoy la feria más importante que hay. Era una edición especial na cual pues, pretendíamos facer un pouquinho máis para que o público nos viñara a visitar. Entre os que remataron a feira con intención de repetir, Carmen Rey, que achegouse este ano por primeira vez coas súas radios dos anos 50, aparatos orixinais non restaurados. É a primeira vez que vimos, levamos varios anos en lista de espera e este ano conseguimos entrar. Porque é unha feira na que move moita xente, ten un produto moi seleccionado, moi bonito. Nos gustaba para vir, era unha feira que nos chamaba a atención para vir a vender. Cada quen ten as súas preferencias. Sobre todo o tema de navallas, cuchillos, que son moi bonitos. Por exemplo, naquel posto dali hai unha muela, que hai moi poucas en España. E para valorar as pezas e percorrer a feira con outra mirada, a organización contou este ano coa presentadora do canal de televisión de casa. Os grifos antigos los podríamos poner en unha madera, roscados, e serían un perchero. A restauradora visitou os postos dos anticuarios facendo gala da súa experiencia. Lo que yo quiero es concienciar a la gente o ir educando, entre comillas, a la gente a que todas las piezas que nos podemos encontrar tienen algo especial. Galicia tiene muchísimo potencial. Siempre ha sido tierra de restauradores, aquí hay una buena madera, aquí hay buenas piezas y yo creo que se merecen actuaciones como esta. Cada año más concurrida y más cosas que ver, muy bien, me parece muy bien. Encantada de que hagan cosas así a los que nos gustan las cosas antiguas. Cano participou na xornada de tendencia repensar, reciclar e renovar ao redor do moble usado que organizou o Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. E quixamos aproveitar esta fantástica ocasión que nos proporciona a Feira de Artesanía e Antigüedades da Ponte Nova, precisamente para traer profesionais de primeiro nivel de todo o territorio nacional que poidan aportar novidades e lle transmitan aos artesáns da provincia aquelas dinámicas máis actuales que se están levando neste momento. O espazo aberto á creatividade e ao deseño reuniu a un trío de artistas lucenses que presentaron os seus proxectos complementarios. O traballo foi dar vida a esta peza que estaba morta, ¿no? Entonces ver a personalidade da construción e adaptálo un pouco, ¿no? Respetando os orígenes, facer algo que reluzca, que chame a atención, que volva a ser objeto de desexo. Os mobles que tatuou foron restaurados polo tallista en madeira Marcos Ladra, con técnicas innovadoras. Este ano, por acelerar o traballo, me tiña reinizado.
aire comprimido, área de grau muy fino, sobre todo para las zonas que son molduras o son zonas torneadas, que si las limpas a man, si va a llevar muchísimo tiempo, mediante chorreo de área fino, aceleras muchísimo o proceso. Vemos la trayectoria de trabajo, ¿verdad? Es muy importante siempre tener la figura presente de los restauradores y de los anticuarios, que tienen el conocimiento de cuáles son las piezas, qué piezas son, qué uso tuvieron y también de cómo restaurarlas para que otras personas que venimos de otras disciplinas poderlas intervenir. Candael es un nuevo diseñador que aportó luz o encontro. Pareceme muy, muy importante el tema de la reutilización, bueno, por los recursos limitados que tenemos hoy en día. É máis que a reutilización, facer un diseño inteligente e duradeiro. A xuntanza tivo lugar na Casa da Cultura, a carón do lugar reservado pola feira aos artesáns chegados de toda Galicia e Portugal. Malia que algún saiu ao exterior para amosar o seu traballo en vivo. A Fundación TIC tamén estivo na feira de artesanía e antigüidades para conxugar presente e pasado a través das lembranzas dos veciños da Ponte Nova. Eu nací aquí nun pueblo aquí da parroquia de Conforto, chamase Coirío. O tren foi o fío conductor da maioría dos recordos dos maiores. Cando funcionaba a mina, pues estaba o tren que transportaba o mineral, e transportaba tamén xente. Os domingos de feira, pues viñan de Ribadeu, vender verduras comestibles, ¿no? As testemunhas foron recollidas na que fora a bella estación de Vilaodrid. Isabel San Pedro volveu a ela emocionada. O seu pai foi o xefe de estación e aquí pasou a súa nenet. Sobre todo os domingos que eran feira aquí, pois viña un tren sempre cheo de xente. Todas las testemunhas recollidas na Ponte Nova pasarán a formar parte do arquivo da memoria digital da nosa provincia.